Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e analizaremos hoxe a política de dous concellos. Empezaremos co Bloque Nacionalista Galego, co seu portavoz, con Marcos Suárez, que analizará as 3 anos de xestión do Partido Popular no Concello de Moraña. Darános a súa visión e as súas propostas ao seu análisis deste Concello de Moraña. Estará connosco tamén a Teniente Alcalde e portavoz do Partido Socialista no Concello de Muros, Caridad González, que vendrá a facer pois tamén o mismo deste Concello muradano. Toda a xestión e ela que ademais participa nese goberno bipartito Bloque Nacionalista Galego Partido Socialista dende o ano 23 que foron as últimas eleccións. E abrimos este turno de análisis para falar do mundo rural, para falar de economía, para falar de empresa, para falar de retos que nos afectan e que nos tocan no noso entorno das Rías Baixas, que é onde actúan estas, bueno, unha actúa a nivel xeral en Galicia, unha fundación e a outra asociación actúa principalmente na comarca de Pontevedra e en Pontevedra. Falamos e lle damos a boa noite a Arturo Ramírez como presidente do Foro Empresa Pontevedra. Moi boa noite, señor Ramírez, como estamos? Boa noite, Antonio, moitas gracias pola oportunidade. Encantado de recibirvos, vale? Este é a casa tamén da empresa e dos foros empresariales de análisis e de debate. E tamén saludamos a César Iglesias, que é director xeral da Fundación Infiar. Logo, moi boa noite, benvido, señor Iglesias. Gracias. Bueno, falaremos moito con eles porque son dous personaxes importantes que nos estudian, nos falan e nos propoñen moitos dos temas. Entre eles, queríamos conocer, e casi empezamos, señor Ramírez, porque nos conte un poquinho para a audiencia que é o Foro Empresa Pontevedra, e antes lle damos a nova boa os parabéns, porque fai pouquiño era reelexido hasta lá o ano 29, non? Como presidente do Foro. Sí, moitas gracias. A ver, o Foro Empresa Pontevedra ten agora recén casi cumpridos 10 anos, vanos cumplir agora a final despois do verán. O noso objetivo ao final é ser un punto de encuentro entre experiencias e coñecemento das distintas entre institucións, empresas e universidade, etc. Entón, dentro desta punto de encuentro, o noso objetivo é tratar de acercar aos empresarios, autónomos, pymes, micropymes, a todo aquel que se queira acercar a traer temas de actualidade, compartilos, discutilos e, sobre todo, buscar un análise para proxectar solucións alternativas para mellorar. Dentro deses oportunidades e retos, tratar de que estemos todos á altura e non deixar nada detrás. Claro, e ademais a colaboración empresa-privada ou público-privado aquí é importante porque as institucións tamén xogan un papel fundamental na nosa economía, que son ademais os que reciben os nosos impostos e que teñen un pouco que axudar a distribuílos e a mellorar un pouco o benestar ou a economía, non? Dos nosos que somos os galegos, non? Efectivamente, nós, ao final, o que tratamos é de que recoñecer os problemas máis comuns que, ao final, temos todos, non? Tanto a nivel administrativo, non? É dicir, tramitacións administrativas, etc. e tal, como o coñecemento das problemas, que unha vez que temos coñecemento dos problemas, buscamos solucións. E a partir de aí, estes triple hélices que organizamos entre administracións, coñecemento, universidades, neste caso, a que se fará o próximo viernes, tamén con unha Fundación Infiar, que do coñecemento tan global que ten, do rural, etc., tratamos de aglutinar aí un pouco todo o coñecemento transversal que supón o asunto do rural neste caso, non específico. Estén atentos porque este venres hai iba a decir un acontecemento, pero hai un encontro importantísimo aquí ao lado en Cambados, concretamente na adega Martín Codas, que logo lle explicaremos todos os detalles, os interviñentes, os temas que se van a tratar, que son importantísimos, pero antes, señor Iglesias, que a Fundación e a que se dedican un pouquiño presentes nos. Pois moi ben, gracias. A Fundación é de Innovación e Autosuficiencia Rural, Infiar. Iso é moito. Bueno, tratamos de abarcar, sí, hai que ir a apostar o grande, É unha fundación privada, pero sin ánimo de lucro, e de interese galego. En ela, según de acordo aos estatutos, só pode haber un máximo de 20 empresas, ahora mesmo hai 17,
máis a Universidade de Santiago Maiores, que non é empresa, está como honor, Correcto. e máis os colexios de Inxeniería Informática de toda España, que tamén están aí incluídos. Os patronos son moi transversales, temos desde patronos que están inmersos na parte de enerxías, temos outras que son viveiros, a nivel incluso internacional, temos o maior viveiro do mundo en olivo e o maior viveiro de Europa en temas de leñosas, é dicir, viñedo, etc., que se está traballando ademais moi ben porque están a sacar variedades de albariño, godello, treixadura, etc., que son resistentes a milio, idio e botritis, que son as grandes problemáticas galegas. Xa iremos entrando na importancia que ten o rural e o valor que xera, e non só como modo de vida, sino como economía e, bueno, benestar, non? Porque en Galicia sabemos incluso máis que moitos outros sitios desto, non? Correcto. E ademais as posibilidades que ten. Agora estamos traballando precisamente nun tema que é recuperar o olivo, precisamente. En Galicia, polo seu clima que cambiou moito, mudou a un clima casi mediterráneo, porque non temos casi xeadas en toda esta zona, etc., pois aqueles cultivos que parecían non tan lóxicos aquí, ahora mismo teñen auga, teñen un suelo estupendo, teñen sol, e despois temos un clima adecuado. Por lo tanto, podemos expandirnos moito por aí. Non hai que olvidar que subeu o 150% o precio desde a pre-pandemia hasta hoxe. Debido ás guerras, debido a todo isto, subeu un 150%, que se di moi pronto. E resulta que, curiosamente, Galicia é o primeiro consumidor de aceite, por encima da media de España, é o primeiro consumidor de aceite de oliva virgen. É curioso. E temos un pasado espléndido tremendo. De oliveiras. Exactamente, correcto. E a cidade de Vigo que se chama Cidade Olívica por algo. Correcto. Por eso é parte de os obxectivos da Fundación de recuperar as variedades autóctonas. Claro. Variedades autóctonas. Traballamos moito en ese senso. De feito, na miña anterior etapa, antes de estar aquí na Fundación, tratamos de recuperamos en 6 anos 200 variedades. Fomos a autonomía que máis... Vai nos a pasar como no viño. Temos as máis variedades de uvas, non? Correcto, pero por que iso é tan importante? Porque é diferenciar no mercado. Correcto. Non competimos contra nide, competimos contra nós mesmos, porque as nosas variedades, a ser diferenciadas de outras, o que lle guste o noso viño, ten que tomalo, está aquí. Porque incluso esas variedades levadas a outro sitio xa non son igual. Facemos o mellor viño blanco, casi o tinto tamén, os mellores espumosos, e acabaremos facendo o mellor aceite. Exacto, esa é a intención, Bueno, pero antes, señor Ramírez, contenos un poquinho. A Asociación Foro Empresa Pontevedra é unha asociación sin ánimo de lucro. Que organismos, que outras asociacións forman parte deste foro que nas aglutinaron e entramos xa de cheo, porque senón o tempo aquí na tele corre máis que do que Efectivamente. Bueno, pues nada, nos constituímonos un grupo de empresarios e 3 asociacións inicialmente, a Cámara de Comercio, a EMPE, Asociación de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra, e AGE de Jóvenes Empresarios, e a partir de aí, pues bueno, se foron sumando, fai uns anos, pues bueno, abrimos a oportunidade de facer socios e un pouco vincularnos un poquinho máis co noso público máis asiduo, e en isto pois entrou a Asociación de Autónomos, Colegios Oficiais de Ingeniería, etc. E bueno, e agora que aglutinamos un montón tanto de grupos como profesionais, empresas de distinto ámbito e sectores. Eso nos leva a poder ter unha convocatoria pois sempre bastante importante, e sobre todo o máis importante que porque estamos aquí é compartir o noso coñecemento entre nós, porque ao final temos todos uns intereses moi comuns, con independencia do sector que nun momento determinado pode representar. Fáganos un pequeniño balance para abrir boca para a audiencia. Digamos que un pouquiño dos temas que levan abordados ou un pouquiño dos foros que levan celebrado. Sí. Non se trata de resumir os 10 anos, sino perdémonos, pero bueno, un pouquiño o espírito. A ver, o espírito é tratar dúas cousas, temas de actualidade en cada momento, neste caso, pois bueno, cando a lei de litoral recentemente traída ao foro tamén, porque, bueno, lóxicamente é unha lei que veu de recén ser aprobada, ahora recén
tamén que Un gran algún pasado. palo das rodas, nas rodas, da tramitación, etc. E, bueno, pensamos que somos costa, somos litoral e tamén somos rural. Quer dicir, outro gran tema sería este. Despois temos outros grandes temas que a solicitud tamén dos nosos socios, que para iso compartimos con eles, todo o que facemos sempre recibimos estas inquietudes, a abordar o tema da sentismo, obviamente, en xornadas técnicas con personas de inspección, con personas do INS, etc., sobre todo para tratar de chegar a raíz dos problemas que preocupan ás nosas empresas e aos nosos empresarios e os nosos traballadores, porque ao final é que o problema sempre vai ser común para todos, quer decir, todo o que solucionemos desde un problema global, pois ao final nos vai beneficiar a todos, non? É iso que buscamos aquí. Bueno, evidentemente, pois, bueno, estes son temas de actualidade. Que traemos? Pois personas tamén que teñan que aportar a esa cuestión da actualidade o máis importante, sean empresarios con trayección, o sea, con trayectoria, lógicamente, experimentada, experta, etc., como pois administracións que representan os vehículos administrativos que son os responsables de levar a cabo as cousas, non? E poñer encima da mesa pois a maior alianza posible público-privada e o coñecemento, como neste caso pois tamén se incorporará na mesa do viernes a universidade, non? Con o centro de investigación como a Terra e tal, entre todos pois buscar esas alternativas para que eses retos e oportunidades, pois, bueno, compartilos e leválos a toda a sociedade empresarial. Claro, porque aquí nestas asociacións, tanto en AGE, Xóvenes Empresarios, como en AEMPE, como na Cámara de Comercio, están as grandes empresas, están os pequenos empresarios, están os pequenos autónomos que teñen o seu pequeno negocio, pero que os problemas son comuns. O problema dos impostos son comuns. O problema da falta de man de obra especializada ou competente son os mesmos. Os problemas son os mesmos, que lle afectan a uns máis ou a outros menos, pero que aí están un pouco os comuns. E os retos e as oportunidades tamén, non? Efectivamente. Nos, ao final, compartir todo isto ven sendo que aquelas solucións que xa se van encontrando para determinado tipo de cosas que funcionan, pois, bueno, pois, canto antes as compartamos, pois, nos funcionará a todos un poquinho. E hai que apretar un pouco as administracións para que se impliquen nas solucións e non vayan de decreto en despacho. Bueno, eso sempre. Eu penso que as administracións serán, con independencia que sean municipais, estatais e autonómicas, por suposto, e tal, ao final todas elas están a traballar nesa línea, neste posible acordo público-privado en todos os sensos. Outra cosa é que despois hai determinadas dificultades e obviamente tamén hai unhas normativas europeas. Entón, toda esta cascada de administrativa que, bueno, pues que temos que administrala todos, non? Entonces, canto antes se poñan as cuestións en riba para que entendan que tamén como son os problemas reais das empresas pequenas, dos autónomos, dos que teñen 3 empleados, como os que teñen 300 ou 3.000, non? Entón, eu penso que se está a facer razonablemente ben dentro das limitacións que o sistema, por desgracia, pois, bueno, é lento, non? Defíname Observatorio Económico da Área e a Ría de Pontevedra e o Sistema de Inteligencia Económica Territorial. Ben. A ver, un dos obxectivos tamén do foro pois, foi crear este observatorio, non? Ao final, toda esta suma de encuentros, de xornadas, de almuerzos, de xornadas técnicas, etc., hai que leválas a trazar un análise de todo isto. O Observatorio Económico trata de facer isto con mesas de traballo. Nesas mesas de traballo tamén pusemos ao alcance un sistema de inteligencia económica territorial, inteligencia económico territorial, que se llama SIET, que recentemente presentámoslo a final de ano, que é unha ferramenta que se actualiza de forma automática, autónoma, con sistemas públicos e algúns privados, pero todos de máxima fiabilidade. Entón, bueno, pois esa ferramenta permite sacar informes socioeconómicos, de comercio exterior, etc., están ao alcance, non? Por outra línea, a línea que realmente nos interesa, nos importa, con todos estes datos, esas mesas de traballo redondas con distintas empresas que representen distintos sectores, seccionamos un poquinho a economía azul, a verde e a servicios e comercio, dentro desas mesas o que buscamos é crear proxectos sectoriais, proxectos tractores que puderan ser de interese para
poñelos en marcha ao largo de finales de ano que ven, non? A finales de ano que ven chegaremos a tempo para tratar de poñer encima da mesa algúns desas posibilidades de proxectos sectoriais ou nas rías ou no entorno de Pontevedra e comarcas de influencia, etc., tanto na área litoral, na área azul, bueno, neste caso na verde, de aí un pouco esta xornada de tanto interés que ten para nosotros, e o habela traído a este territorio tan importante económicamente como é o Salnés, non? Que, bueno, aproveitarei despois tamén para dar gracias ás asociacións, tanto Salnés Empresarial como empresarios da comarca, de José Luis Vilanova como Jesús, perdón, pues bueno, porque a verdad que compartimos con eles a idea de traer aquí esta xornada de rural e de economía verde e deste interese que temos para buscar e localizar conxuntamente con outros asociacións e demais, pois para buscar proxectos tractores, non? Eso sería un pouco o obxectivo do Observatorio Económico con esa ferramenta, non? Se lle parece, entramos e imos á xornada. Este venres. O centro, Adega Martín Codas, digamos que no seu centro e na súa adega que teñen espacio para celebrar este tipo de eventos en que vai a consistir esta xornada, esta tripe hélice, porque o título é, vamos, pa nota. Bueno, a ver, a triple hélice é un formato que temos que é a 7ª que organizamos e o que buscamos é o que estamos a dicir hasta ahora, non? Pero decir que creendo no noso traballo, este encuentro entre a Administración Pública e a Universidade é un representante de empresas, que neste caso, pois, o noso invitado César Iglesias, representando a Infier, pero que representa empresas de ámbito nacional, internacional e, sobre todo, con un obxectivo galego, non? De falar de rural. Con ese encontro, pois, o que damos pé a que a Administración nos marque que líneas hai, onde está o coñecemento, que está pasando en Europa, hai moitos proxectos que ahora mismo van a aterrizar. Estamos nun momento extraordinariamente bo, porque hai que miralo con ese optimismo, como é o caso de que van a pasar moitas cousas no rural, pero hai que facelas, ou pensamos desde o foro, a nosa idea é que hai que facelas e teñen que ser de forma transversal, non podemos mirar solo para o agro, sin mirar para o urbanismo, sin mirar para todo o conxunto das economías que moven o rural, ao final, o sea, polo conxunto de Galicia. Entonces, bueno, pues pensamos que a universidade é nesta persona, non, de Marta, que é a directora do Instituto ITERRA, que ten máis de 140 investigadores para tratar o tema da alimentación dos animais na alimentación das persoas, bueno, César, lóxicamente, con toda a súa experiencia, que estuvo moitos anos tamén aí, e ademais como biólogo, pues bueno, trataremos de aunar todo o que pensamos que debería de pasar, do que está pasando e do que vai pasar próximamente no rural. Esta experiencia que vamos a compartir este próximo viernes, que está todo moi invitado, que queira existir, vai marcar as liñas maestras do futuro e grandes proxectos. Entonces, bueno, penso que temos que compartir e facer compartir isto para que chegue a todo o mundo, para que nadie se quede atrás nesta modernidade. De feito, a convocatoria de hoxe dan aí un pouquiño por isto, por informar, lóxicamente, a audiencia e aos que poidan asistir. Logo xa lle preguntarei, e que non se nos esquenza de decir como se hai que inscribir e este tipo de cousas, quen son os ponentes, pero a xornada se titula Retos de futuro do desenvolvemento rural de Galicia. E os retos de futuro do desenvolvemento rural de Galicia, señor Iglesias, isto como se explica? Pois moi fácil. Cales serían os pilares dos retos? En Galicia están bastante claras. É bastante xenérico a nivel incluso europeo, pero aquí témolos bastante enmarcados. Nós temos un problema ahora mismo de relevo xeneracional. Temos un problema de que ao frente das explotacións agrarias galegas a xente, máis do 50% é por encima dos 65 anos, co cual temos unha previsión regular. Segundo, o sea, terceiro, temos tamén un problema de que Europa fixou os términos en que os residuos e as contaminacións polo tema climático hai que reducilas. O campo aporta un 24%, sobre todo polo tema de gandería, vale?
temos un problema de incendios, está clarísimo, no cual aportamos cada ano, de media, 1,5 millón de toneladas de gases que hai arriba, aparte das persoas que poden fallecer en algún momento deso, viviendas, e sobre todo economía, etc. Bueno, pois, esos retos son os que os temos aí de frente e temos que abarcalos. Fijaros, eu vou falar en ese día 25 de algo que se chama soberanía enerxética e alimentaria en Galicia. Eso xa o di. É un dos temas nos que máis traballamos dentro da Fundación. Vale? Ahora mismo temos un proxecto de 4 anos, que además temos un doutorando. Fálenos das áreas que engloban. Sí, temos un área que é estratégica de agroforestal, temos incluso unha que, como ben comentou Arturo, dirixida un pouco ao turismo e outro que abarca rural, porque é todo sinergia. Ao final o rural é unha sinergia entre empresas, campo, etc. ¿no? Temos despois o tema de a área, temos incluso un área que todavía non a temos coberta, por iso temos aí 3 empresas baleiras aí para meter. Temos un área que dentro do rural queremos que o tema de discapacidade tamén teña a súa visión, vale? Por lo tanto, esa área tamén a temos, e non temos todavía empresas, inda que si hai algunhas que traballan xa en estas cousas, pero queremos alguén que teña o foco posto aí, porque sempre tiramos moito polo que é a inserción social dentro das cidades e povos, pero no rural eso está un poquinho máis lexano. E despois temos o que é toda a parte de producir, transformar e comercializar. Todo o que non sea eso, vaise fora. Si só producimos e o produto en bruto vai para fora, o que é o valor engadido non está aquí. Por lo tanto, exactamente, temos que producir, transformar e comercializar. E despois, unha forma de valorizar e de ter esa soberanía é ser capaces de producir casi todo vai ser imposible, pero casi todo, como, por exemplo, decía o aceite antes, porque temos capacidade para facelo. Pero, sobre todo, nos fertilizantes. É un problema grave porque todo o tema de prepandemia hasta hoxe deunos que ahora mismo sube o gas natural e, polo tanto, temos os fertilizantes que subiron o 150%. Como fai por culpa dun estreito que está como fai un agricultor para traballar co seu tractor? Por exemplo, se o gasoil lle subeu un 80 ou un 90%. Como fai para que esos fertilizantes que subiron un 150 poda botalos ás patacas, o millo, etc. Pois eso é o que eu pretendo desde eso, e onde estamos traballando en este proxecto, que é soberanía enerxética e alimentaria. Nos temos ahora mismo residuos de media 20 millóns anuales de puríns, tanto a vacuno, como porcino e incluso aviar, redondeando, vale. Sobre casi 16,5 somos potencia. 16,5 de vacuno, 3 millóns e algo de porcino e sobre 500.000 de... Eso, transformado xunto cos 2,5 millóns de residuos que temos de industria alimentaria, máis aproximadamente 300.000 de outros residuos agrícolas que hai, non sei o que sei, o bagazo, por exemplo, sí. Podemos producir un 25% da enerxía a través de biometano que hoxe necesita Galicia. E podemos producir casi o 100% dos fertilizantes que se consumen. Eso sería soberanía, sería autonomía, ¿no? Exactamente. Bueno, y eso digamos que quen ten que asumir os costes? Canto coste tendría poder transformar todos esos recursos que temos aí que desperdiciamos ou que non se aproveitan ao 100%? Sí, é que, ao final, isto non son residuos, é unha oportunidade de crear valor. E por suposto, eso ten que estar repartido as cargas entre as propias xente, cooperativas, administracións, ten que axudar, claro. Pero é que temos aí un reto moi bon que é a próxima PAC 28-34. Podemos facer un programa que vaya dinamizado a esa línea de generar un cambio estrutural en Galicia dirixido a eso. E que esos cartos que van a vir aí con unhas iniciativas ben formadas, temos 2 anos para preparalas, que teñamos a capacidade de poder transformar isto en 10 anos. Esa é a miña idea, é o que quero lanzar, e que quede aí.
Por suposto, nada é fácil, non se pode cambiar de hoxe a mañán todo Temos isto. empresas con capacidade para iso. Claro. Non só económica, E sino tecnoloxía. tecnoloxía. A tecnoloxía está super estudiada. E os conocimientos desde o punto de vista da universidade ou de algunhas outras empresas tamén. Totalmente. Aquí temos unha colaboración con ITERRA, por exemplo, donde hai son 117 ahora mismo os investigadores, pero é unha pasada, 117 investigadores traballando conxuntamente con nós, con empresas, si o temos todo, e a administración, eu creo que ademais temos agora un bon entendemento tamén ca administración. Eu, por exemplo, estuve falando fai pouco tamén con Bruselas, teño ali algúns compañeiros que traballaron antes que agora teño, me dicen que este é a línea de traballo. É porque a reglamentación europea está marcando o noso paso. Sí, sí. Acaban de sacar ahora mismo un reglamento, pero en este ano, no cual queren poñer un selo verde de trazabilidade do biometano para que todos aqueles que fagan biometano introducido cercano, kilómetro cero, digamos, eso teña un selo de garantía e eso teña despois unha aportación económica desde Europa. Señor Ramírez, fálenos un poquinho da xornada. Nos quedan 7 minutiños, Vale. E xa nos imos a ir un pouco de tempo. Fálenos da xornada. Dende a Conselleira do Medio do Rural, quen máis vai a estar aquí este viernes? Que horarios van a ter? Como vai a ser a xornada en Martín Codas? A xornada, nós temos este formato de 1 a 4, 4 e cuarto, que desde que recibimos os invitados, as autoridades, etc. Dende a Consellería, como primeira ponente, ven a Conselleira, María José, a Conselleira Rural, que agradezco públicamente a súa participación de que lle fixemos a invitación, e dada a importancia dos temas a tratar, queríamos que ela estivera presente. A Universidade tamén con Marta López Alonso e o noso compañeiro hoxe en tertulia de César Iglesias. Despois, todo isto será moderado por outra persona do gremio que coñece perfectamente, que leva toda a vida coñecendo o rural e sobre todo a investigación, que é don Antonio Miguel de Ron, que tamén está no CSIC como honoris ya, leva aí toda a vida e lógicamente sabrá tratar e sabrá sacar todas as cuestións que de alguna maneira puderan ir quedando atrás no debate, na tertulia. O formato que nós temos plantexado sempre unhas primeiras presentacións por parte de cada un dos ponentes que se levarán 20 minutos, 15 minutos cada un e tal. E despois hai unha mesa redonda onde podemos debatir cos tres á vez para tratar de ahondar entre todos aquelas cuestións de máximo interese todavía se cabe. Despois, compartiremos un almorzo na bodega Martín Codas e no proceso xa do café compartiremos un rogos e preguntas como facemos sempre. Aí, lógicamente, aquelas cuestións que van ampliándose no xantar, etc. e tal, a partir de aí, sí que poden plantear os ponentes. Efectivamente, poderán plantearlle a calquera dos ponentes ou calquera outra cousa ou facer unha suxerencia, unha solicitud, etc. E, aí compartiremos tal. Despois, aproveito para dar as gracias tamén a noso patrocinador Caixa Rural que estará connosco, a súa dirección xeral, co seu equipo en primeira línea, e a propia bodega, porque a verdad que nos cedeu generosamente as súas instalacións para facer este evento, e despois tamén nos vai a brindar, xa que estamos no epicentro das bodegas e do viño, do Salnés, etc. e tal, nos vai tamén a regalar unha cata con humanidade, etc. e tal, un pouco despois unha visita guiada pola bodega tamén e tal. Onde se pode escribir a audiencia que nos este vendo e que non coñeza ou que non forme parte do foro? Como se pode escribir? Na nosa página web directamente, no Foro Empresa Pontevedra, ten un link onde aparecerá a xornada e a partir de aí, xa é moi fácil inscribirse, 4 datos e tal.
bueno, agradecer tamén porque hai moita xente inscrita e asociacións, colectivos que mostraron o seu interese, e bueno, dende aquí un pouco, se a algún non podemos facerlle chegar unha invitación directa a algún colectivo, alguna asociación de viños ou de outro sector, pois bueno, pois agradecería que, bueno, que se poñan en contacto. Que se poñan en contacto, se queren, ou que directamente no formulario da web do foro. Sí. Bueno, decir que, lóxicamente, pois a comida ten un coste, non é un precio que hai que abonar, e ingresar nunha conta bancaria, que están todas as indicacións na web do Foro Empresa Pontevedra, verdad? Efectivamente, sí. Bueno, e, quero dicir, hai unhas ponencias, a Conselleira, pois, Innovación, Cooperación e Ordenación do Territorio, Calidade, un novo modelo de desenvolvemento de Galicia, César Iglesias, como ben antes decía, soberanía enerxética e alimentaria, un futuro para o presente do campo galego, Marta López, como directora do Instituto ITERRA, pois ITERRA como Ciencia, Innovación e o Servicio do Rural Galego. Decía o señor Iglesias que o que nos falta, a ver, temos Galicia calidade, temos os mellores produtos de horta, de campo, bueno, tamén de mar, lóxicamente, pero en este caso tócanos todo terra, temos o mellor leite, temos o mellor queixo, temos a mellor industria forestal, temos a mellor potencia, somos a potencia forestal máis importante de España e de Europa, porque a mitad da madeira que se corta cada ano en España se corta en Galicia, a pesar de os incendios e do mal que o facemos, pero que todavía temos campo de mellora. No viño somos máis nesta zona, porque de os Rías Baixas é das 5 a denominacións de orixe a denominación líder, tanto en exportación como en produción de viños. En horta, aquí temos as boas cooperativas de horta e tal, síguenos faltando, pero porque non queremos, porque non sabemos ou porque estamos ocupados no que estamos facendo e nos falta digamos, capacidade de innovación. No, eu creo que a cuestión é que hai que coordinarse, porque a veces estamos moitos a facer cousas e cada un polo seu lado e a veces hasta chocamos, non? Creo que por eso temos isto, por eso, por exemplo, tamén eu aproveito porque Caixa Rural, que está aquí, está tamén de patrono na fundación nosa, porque quere tirar polo campo tamén. O que axuda as cooperativas. Claro. Porque como ela é unha cooperativa bancaria, exacto, a única que... Correcto, exacto, e que está dentro do campo axudando a xente. Nós, por exemplo, no proxecto este para o tema de buscar esa soberanía para o tema enerxético e tal, tamén estamos traballando en colaboración. Aí hai dúas universidades, está a de Sevilla e a da Universidade de Santiago, hai empresas privadas, hai un gestor de residuos para poder traballar eso, é dicir, fixemos unha unión e aí estamos sacando datos. Ahora mismo sabemos que o purín, con eso que decía antes, os restos, todos esos, podemos sacar o 68% por tonelada, o 68% de biometano e un 80% de digestato para facer fertilizante. E que eso é traballar. Ahora que temos que incorporar, pois, ver que a administración, como podemos levar a cabo todo eso, donde deberían implantarse, etc. Que aquí a veces tamén hai unha discordancia, porque a xente cree que ule, antes estaba comentando con un compañeiro que ulía, claro, pero que ocurre? Que si eso vai traballado, ahora mesmo hai cisternas que son que xa levan inteligencia artificial, saben cando están cheas, cando non, avisan, lévala, volves a traer outra, todo cerrado. E, ademais, as centrales estas de transformación para facer todo isto, biometano, etc., teñen que ser pechadas, e que, ademais, está na normativa no reglamento Sandage 1069 do 2013, xa está exposto de que ten que ser un sistema pechado, vale? Co cual, todo o tema de olores, mosquitos, etc., desaparece. Eu estuve en Austria e anduve en 2.500 km ali polo medio, e ali estaba ao lado de unha granxa que eu pensei que era unha cervecería, porque estaba por fora de madeiriña, cos seus candelabros, etc. Resulta que ali había vacas, non olía nada. Tomamos de feito ali un queixo ali fora, unhas cousas. Dice, unha maravilla, si é que a tecnoloxía, volvo a repetir, está aí. O único é que levala a cabo. E non é un problema tampouco de cartos, é de xestionar ben. E despois de xestionar o territorio, saber onde deben implantarse, si tampouco fai falta tantas. Saber onde está a concentración de gando, buscar o centro, e despois levar a cabo eso. Por decir un
unha cousa, non? Volvendo ao tema de que nos falta, por exemplo, que podemos sacar o mellor aceite do mundo, pois tamén é buscar as zonas, sabemos como ten que ser o suelo, como ten que ser a auga, como ten que ser o clima, canto temos que regar, canto non. Todo eso está estudiado, sabémolo. Hai que buscar as variedades adecuadas, porque unha cousa, como nos falta mão de obra, como comentaba antes, temos que buscar sistemas mecanizados. A importancia E profesionalizar claro, a persona, a xuventude. En Galicia somos eminentemente rurais e temos que rematar, aínda que xa 200 temas por poñer encima da mesa. Galicia somos eminentemente rurais. O despoblamiento de Galicia ven por falta de situación económica, por a mellora económica. O viño e a produción de aceite e a produción de gando ou de porcino ou de ovino mellora lóxicamente as condicións. Se as condicións melloran desde o punto de vista socioeconómico, a xente volve. Se hai rentabilidade, claro. se hai rentabilidade por metro cuadrado, e calidade de vida. Exactamente. O que non pode haber esclavitude, non? E entón, todas estas situacións e todo o que acaban de describir, tanto dende o foro como dende Infia, están para eso, para solucionar ese tipo de cousas. Aí estamos. Ao final, pondremos, digamos que a tecnoloxía e o benestar e a economía no rural, non? Sí, pero si ademais se ten un futuro económico, porque todo o mundo non cabe nos povos, entonces hai que diversificar. Un minutiño para cada un. Digan o que vostedes queiran o que non nos deu tempo e que eu non lles preguntín. Señor Iglesias, empezamos vostede. Bueno, nada, eu deixo un mensaxe para a audiencia. Eu que quero invitar que a xente veña este venres. De todas formas, Infiar está na página web, poden chamar, teño ali o meu teléfono para que chamen, se informen, colaboramos con todo o mundo, pero que ese día vai ser importante porque está a nosa conselleira. Creo que o mensaxe que a conselleira dé é importante porque é que nos vai a dar idea de por onde vamos a ir seguramente, nos ir detrás axudando en todo isto e aportando cousas, porque a veces tamén podemos aportar temas que están aí un pouco na penumbra, non? Señor Ramírez, o seu minuto. Pois, bueno, nada, volver a dar gracias de verdad pola oportunidade de estar aquí, as asociacións do entorno máis directas que nos deron a acollida tamén, e sobre todo mandar un mensaxe de unidade, ¿no? de que o rural temos que solucionar, axudar entre todos de forma transversal, dende a materia prima que o chan, desde os usos dese chan, desde as rehabilitacións, os pueblos, facilitar de forma administrativa un pouco todo o conxunto de todas as vías enormes que ten, pero temos que velo desde un conxunto. Entonces invitar a todo o mundo que por favor queiran asistir para traer as súas propostas, as súas inquietudes para poder administralas, para poder compartilas e buscar as solucións máis axeitadas. Moitas gracias. Escríbanse Foro Empresa Pontevedra. Un placer, moitísimas gracias e gracias non só por esta xornada, sino por todo o que fan, que en definitiva é para poñer en valor todas as nosas potencialidades que temos aí. Señor Ramírez, moi boa noite, hasta unha vindeira ocasión, e señor Iglesias o mesmo, moi boa noite, hasta unha vindeira ocasión. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores, volvemos un instantiño e recibimos a Caridad González, teniente alcalde e portavoz do Partido Socialista no Concello de Muros. Analizaremos a situación política que ten este Concello dende ese punto de vista de Caridad. Hasta ahora mismo.